Boas noites, benvidos e benvidas a esta sesión ordinaria do mes de novembro. Temos en primeiro lugar, como punto de orden do día, a aprobación de datas anteriores do 24 de xullo, do 12 e 26 de setembro e un da 6 de outubro de 2019. Se hai algún caso, vale. Pasamos entonces ao segundo punto do día, que é a aprobación de decreto extraordinario 3/2019. Ten a palabra a autor. Sí. Donde algunas funciones han creado, les ha sido somos conscientes de las relaciones que As líneas exactamente que son porque con el investimento que se realizó un espacio, pues oye, nosotros un año hemos presentado una moción en este mismo pleno que se aprobó, donde recabamos toda la información que por ejemplo, creo que realmente ustedes carecen de una cosa que es pedimos información en distintos cauces y al final nunca. Entonces, otras cosas podemos ser ser generosos o pasarlos por alto, pero hay cosas que estamos hablando de inversión de dinero. Creo que es importante salvaguardar y tener todos los elementos necesarios para la decisión. Por eso, es algo que entendemos que se puede posponer para que la extraordinaria tenemos un tiempo, sobre todo las cosas que nos causan. No tenemos la información que hemos solicitado. Ya en la moción que presentamos al plan, que nos han dado ustedes nada. Se recaba más información de todo lo que nos hemos solicitado. Algunas nos han quedado de palabra, pero no nos han dado. Y hemos encontrado más documentación que nos genera estudios. Lo que entendemos es esto. Siendo responsables por permitir un curso sensato, a información tiene las facturas, porque si estamos muy contentos que tiene acceso a todas las facturas que se aprueban y se pagan en este concepto, donde vayan recollidas que se hacen específicamente para o Cuba. Y non podemos hacer esa recopilación esta semana por su ausencia do posto de traballo de intervención por motivos de saúde. Non nos vamos a ponernos a pasar todos os ordenamentos para buscar esas facturas cando ao interventor lle leva un minuto hacer ese traballo. Sí, bueno, vale. Desde este... Sí, eso está mal. Yo creo que es una inversión importante. É unha inversión importante e unha inversión necesaria porque ali está a punto de comenzar a funcionar a Casa Mocidade. Necesitamos o espacio de abaixo que non está hoxe en día alugado, donde facer unha instalación para que traballadores do Concello poden estar ali para atender a Casa Mocidade e poder ter un lugar de oficina ali. Pero bueno, vamos a esperar ao pleno extraordinario de decembro, que vai haber, efectivamente, y procuraremos dar toda la información pertinente. Pero bueno, yo creo que se pode la información que a día de hoy se tomar perfectamente la decisión de si es necesario comprar o no esa edificación. Pero, sí. Sí, bueno, sí. A ver, vamos a ver. Nós cando íbamos a tratar este punto, pois tamén íbamos a comenzar, ¿no? O tratamento desta moción diciendo que para nós dar o goberno se pon unha afronta para todo o posible.
Nosta vez aquí somos novos e debemos de ser insenos, ou polo menos moi insenos. Porque cando outra vez se retirou a acción para tratar a posteriori, se solicitou que se necesitaba máis información. E non só máis información a nivel financiero, que a día de hoxe non temos ninguna, a nivel de do crédito, o coste que vai a ter, o que vai a supoñer. Non. Bueno, ahora estás dicindo aquí que xa se explicou, non se explicou, estás dicindo que non se pode saber cando a resposta que destes foi que non estaba o interventor, o cal se pode saber. A maiores deste tipo de información económica, hai outro tipo de información que nós considerábamos que debería avalar esta operación, que eran pois, preguntas concretas que eu recordo que as leí no pleno anterior e que se dixo que se respostaría na seguinte reunión. Pasaron, Manolo, creo que non dúas, senón tres xuntas de portavoces, donde na primeira non había, na segunda se nos dixo que faltaba a concelleira e na terceira se nos dixo que faltaba o interventor. Por lo tanto, nós consideramos que é unha operación importante, de outra vez así o dixemos, que podemos estar de acordo en que necesitamos incrementar o patrimonio, pero que isto non se debe facer pois, desta maneira. Entón, se hai un compromiso de que vai haber información que é necesario para debatir e decidir que estamos solicitando, pois nós estamos de acordo con que se retira. Información pode haber muitísimo máis para o crecimento necesario. Vamos a esperar 15 minutos máis, 20 minutos máis, pero de forma de alargar cada decisión sabe que é necesaria, que é boa, que é pertinente para o Concello e a operación de crédito se licita. Non é a única siquiera que vamos a negociar, se licita e vamos a ofrece a maior interés como máis favorável para o Concello que é o que se escolle, non tengo paciencia, non máis que eso, pero bueno. E bueno, debemos pero non retirar o punto do Concello e piralo extraordinario. O número punto número 3, que non hai que votar a retirada. Votamos a retirada do punto do día, por favor. Retírese por unanimidade. Pasamos ao punto número 3, que é a moción do Grupo Municipal do BNG relativa á revocación do pleno urxente extraordinario do 1 de outubro de 2019. Tengo a palabra sobre o favor. Bueno, antes me olvidou saudar, boa noite, decir que, bueno, nesta moción toca-nos falar do que xa se coñece popularmente como o pleno da vergonza. Vou expoñer un pouco a día de hoxe, porque nós o fixemos públicamente, vou expoñer un pouco os motivos que nos levaron a traer a este pleno a moción e despois tamén pois, os acordos que vamos a someter a debate e a votación. Como ben sabedes, eu penso que é todo conhecido, o BNG, o Municipal do BNG, pois decideu que, bueno, que por unha serie de circunstancias, pois que era necesaria a renovación deste grupo. E isto pasaba por un proceso burocrático administrativo que é obligatorio. O sea, que non son ausencias voluntarias nin por capricho, senón que son ausencias obligatorias. Por lo tanto, no último pleno, o pleno ordinario de setembro, os dous concelleiros do BNG presentan, digamos que a súa renuncia ás actas. Coa intención, que así ten que ser, de que en novembro, que era cando correspondía ao seguinte pleno ordinario, pois se tomara a posesión os novos concelleiros. Transcorridos 3 días hábiles, falamos de 3 días, non é máis, pois se convoca un pleno ordinario, extraordinario, con carácter de urxencia. Nós, lógicamente, non nos enteramos desta convocatoria, polo menos de maneira oficial, porque, claro, como non tiñamos concelleiros, en a que BNG seguía existindo. Pero, bueno, se convoca un pleno extraordinario de carácter de urxencia para tomar os seguintes acordos. A votación de urxencia, proposta de alcaldía con designación de dedicacións, réxime económico e indemnizacións, asistencia a grupos políticos e proposta de alcaldía da determinación do número de réxime de persoal eventual. Eu penso que, bueno, todos entendemos o que son estas propostas. A sesión plenaria celebrase en outubro e sale aprobado os únicos votos dos que asistían os concelleiros naquele momento, que son do equipo de goberno de Nós Fora e do PSOE. Para nós, isto non é democrático. A máxima institución e o máximo órgano que existe nun concello é o pleno da corporación, que é onde están representados todos os vecinos, e, polo tanto, unha maioría numérica, se podemos decir maioría, porque é unha maioría accidental,
pois non legitima democráticamente os acordos que eles tomaron. Polo tanto, o BNG solicita revogar os acordos tomados na sesión extraordinaria e urxente do Pleno da Corporación celebrado o 1 de outubro de 2019. Bueno, nós non creemos que sea o pleno da vergoña. Nós simplemente fixemos un pleno levando os acordos que xa se levaban levando a plenos anteriores. O noso compromiso como partido político, cando nos presentamos as eleccións, foi coas persoas do noso povo. E sempre foi intentar formar parte da solución e non seguir formando parte do problema. Os resultados de formar parte do goberno foron sempre críticas hacia nós por o simple feito de formar un goberno e de chegar a un entendemento con os povos. E despois, uns resultados de éxito de traballo en equipo e de saber entendernos e ter a capacidade de dialogar as cousas. Deixando todo isto ao marxe, o Partido Socialista e nos pobres non éramos quen estaban bloqueando o goberno. Nos creemos que é moi importante as dedicacións exclusivas. E non para calquer consellería, estamos falando da Consellería de Servicios Municipais. A cal nos creemos que é de interés total que esta consellería teña unha dedicación exclusiva. Porque aparte de todas as consellerías que levamos, todos os distintos conselleiros, dependemos da Consellería de Servicios Municipais. E é moi necesario que esa consellería teña unha xornada laboral. Nos levamos isto a varios plenos, de diferentes maneiras. Si a primeira vez non iba ben explicado, si a segunda vez levámosme como nos dixeron, tampouco valía. A terceira vez tampouco valía. E por que non valía a terceira vez? Porque se houbera aprobado, este pleno se houbera aprobado, pero o alcalde lle dou a palabra a un grupo, en aquel momento a Ramiro, de que o iba a retirar do orden do día porque faltaba a Cristina. Cando realmente aí quedaría aprobada todos esos acordos. E se dou a palabra, cando despois por a outra parte creo que se incumpleu esa palabra, porque seguimos na mesma situación, bloqueando o goberno. Ben, nós tiñamos o problema co posto tamén da secretaria, con nos pobres. Pedíades que fose unha persona consensuada entre os partidos que íbamos a formar goberno. Tamén ese apartado se pediu, tamén estábamos dispostos a consensuar esa secretaria. Pero tampouco valeu eso. Se dixo con palabras textuais, se me din que a persoa que vai ocupar o posto da secretaria, nós vamos a formar parte do goberno, pero eso tampouco foi así. O equipo eu penso que aquí hai partidos que gobernaron neste concello da Pobra do Caramiñal e que tuveron a súa dedicación exclusiva. Bueno, o alcalde penso que xa é indiscutible. E a dedicación exclusiva a un concelleiro, eu penso que tamén. Eu creo que hai que ser un pouco coherentes e que non se está pedindo nada que non sea xusto, tanto no noso concello como en outros concellos. Decides que non podemos poñer exemplos de concellos de Rianxo, de Boiro, de Muros ou de onde sea. Pois sí, porque hai un concello onde está o BNG, onde está o PSOE, onde está o Bloque ou as Mareas e teñen as súas dedicacións. E aí non hai nunca ningún tipo de problema. Pero aquí, na Pobra, sí, porque se siga facendo unha política de bloqueo. Entón, nos fixemos o pleno á cara, non o fixemos por atrás. Nós non temos a culpa de que teñades que solucionar os problemas que podades ter no vosso partido, de que teñades que dimitir 11 concelleiros. Temos a culpa de que vos estedes bloqueando este goberno. Se fixo ese pleno para o desbloqueo dese momento político, porque era moi importante seguir a gobernabilidade do povo. Porque ao final, quen ten os resultados de todo isto non somos ningún dos que estamos aquí, senón que son as persoas da Pobra do Caramiñal, que é para o que o Partido Socialista colleu o compromiso de gobernar para o ben deles. En principio nada máis. Moitas gracias. A palabra do Tribunal. Bueno, nosotros ya en el pleno, cuando se convocó, ya manifestamos nuestra postura y entendimos en ese momento que era legal.
democrático. Y sobre todo manifestamos que lo que no se respetaba era la voluntad de muchos vecinos de nuestro municipio que realmente habían designado 2 concejales de NEA y que en ese momento no tenían representación por circunstancias puramente administrativas. Es potestad del alcalde y del equipo de gobierno convocar plenos cuando quieran. Es potestad suya aprovecharse de las circunstancias. Creo que es lo que han hecho. Creo que es algo que no ha ocurrido, pero bueno, entonces eso que es, creo yo que es antidemocrático y sobre todo falta de respeto a las instituciones y a la mayor representación del poder popular o municipal, como podemos llamar, que es el pleno, se llama algo de justicia. Creo que no hablamos un tema del gobierno. Somos una corporación constituida por cuatro grupos políticos y cada uno tiene libertad de manifestarse libremente como quiera. Si el resultado de las votaciones a alguien no le gusta, puede calificarlo como quiera. Pero no es gobierno. Es libertad de expresión o libertad de manifestar una postura determinada. Yo entiendo que no le gusta, pero lo que da no tenemos medidas. Pero eso es la responsabilidad de no tener medidas. No es la responsabilidad de los demás que un gobierno minoritario no apruebe lo que quiere y sobre todo si no es capaz de consensuar. Es responsabilidad de quien consigue las cosas, consigue los apoyos necesarios. No de los demás darle el apoyo porque ustedes lo quieren. Es cierto que en otras corporaciones no, también es cierto que en otras corporaciones tienen mayor suficiente para ganar. Porque si no la tendrían, si no lo tienen, no lo tendrían. Y también es cierto que ustedes mismos, ustedes no, pero la corporación anterior presumió de haberlo reducido porque no lo necesitaba. Después se dio cuenta de una necesidad que antes presumió de lo contrario, presumió de ahorrar el dinero. Porque oye, eran todos capaces. Después se dieron cuenta de la realidad, pero cada uno es esclavo de sus palabras. Después de sus palabras es esclavo de sus derechos. Esto es así. Nada más, ustedes presumen una cosa por el interés y por el interés. Cuando al final quieren mantener una mayoría, si lo traen de veces, si lo prueban estupendo, si no lo prueban hay que respetar la voluntad de los demás, para eso es supremo, para eso son las mayorías. Eso es fundamental de la democracia, en mayorías. Ustedes se lo saltan o se aprovechan, vuelvo a decir, un tema administrativo para no tener en consideración ya no solo los concejales, sino que a la voluntad de muchos vecinos de nuestro municipio que votaron una determinada fuerza política. Y eso es muy grave. Para un fin muy concreto, que oiga, para ustedes será muy importante, pero yo creo que lo que se han saltado es un valor democrático muy importante. Ustedes que incluso en algún momento algunos presumían de venir a regenerar la vida política, a hacer las cosas de otra manera, en cuanto no consiguen lo que quieren, lo que han demostrado son unas formas de hacer política que calificar en su momento por lo que acabo de tener pues son las que son. Y es la realidad. Si no se hace lo que se busca, buscan cualquier camino para cosas. Por eso ustedes lo sabrán. Soy de la democracia, no, ustedes no saben, pero las cosas que se han hablado de mundo, sí, son la verdad. No, yo no le he dicho que no fuera legal. Yo empecé diciendo que era legal, pero y que no es democrático. Para ustedes es legal. Yo no lo dudo en ningún momento. Si no fuera legal, probablemente pues se hubieran interpretado o interpuesto opciones legales contra él. Pero que ustedes nos digan que lo que van a justificar es algo injustificado. Y más creo que es algo muy grave, es injustificable, es algo muy democrático, sobre todo con ustedes, como hacen muchas veces, que son una cosa. Por eso yo creo que lo que democrático sería, nosotros vamos a votar a favor de la propuesta de BNG, que se revocaran los servicios, que ustedes asuman como unidad la realidad de la votación. No se aprovechen de caminos cortos que luego son legales, pero no son. Es lo que deberían hacer. Si tan democráticos son, si tan participativos son, si tan defensores de la democracia, si tanto quieren venir a cambiar la vida política y tanto quieren identificarlo. Seamos buenos. Yo no, es su decisión. Pero también es bueno que los demás convencen los países que no están bloqueando. Bueno, nosotros estamos haciendo nuestro trabajo de oposición, que es donde estamos. Si les parece mal, oiga, podemos hacer otra cosa. O ya no venimos a ningún pleno, o votamos siempre lo que digan ustedes. Entonces ya no seremos, probablemente no los bloquearemos y seremos iguales. Nosotros hacemos nuestro trabajo. Si les gusta bien, si no les gusta nada. Pero sí que lo que no vamos a hacer nunca es saltarnos efectivamente las reglas de juego de todos nosotros. Eso es lo que ustedes han hecho. ¿Qué palabra por Muy bien, a todos y a todas. Bueno, primero decir que no es la primera vez que se convoca un pleno, incluso en esta legislatura,
sin que esteamos sobre os concelleiros. De feito, houve unha renuncia dun concelleiro de Nos Pobra por temas de incompatibilidade e se organizaron igualmente plenos. Es decir, empezando por aí. Nos, sempre que hai que aprobar cousas, realizamos o pleno con ou sin a totalidade dos concelleiros porque hai que levar a ausencia forzosa. Bueno, a ausencia forzosa é obrigatoria, a ausencia forzosa é obrigatoria, se debe a renuncia de 11 concelleiros ou de candidatos e candidatas para que pois, os candidatos ou a vocilla do BNG e a outra compañía do BNG pois representen agora o BNG. Foi pois, algo que se fai unha vez xa que se levaron a cabo as eleccións, onde se presentaron unha lista de 13 persoas máis os suplentes e, pois, eu creo que a Alianza tamén, pois, supoño que pensará cousas, non? Sobre, pois, que botan unha lista e resulta que logo que representa pois ao partido político desta lista pois é o número 13, o número 12 e o primeiro suplente. Son cousas que pasan, todo o mundo pode cuestionar a democracia deses feitos, non? Pero son legais, evidentemente son legais e, desde logo, desde aquí non vou criticar. Levamos un pleno legal, porque se podía levar, e aprobamos aquilo que levábamos solicitando non solamente esta legislatura, sino a legislatura anterior. Porque considerábamos que era necesario non para Nos Pobra, sino para o Concello da Pobra, que é algo moi diferente. Non? De feito, xa o dixo a vocila do PSOE, en el do goberno, que mesmo tivemos a posibilidade de aprobar esas dedicacións exclusivas á secretaria, que cando falan aquí de persoal eventual parece unha cousa moi rara, non? Se utiliza sempre persoal eventual e a secretaria ou secretario do Concello. Creo que houve sempre un secretario ou secretaria que axude á alcaldía, pois hai moito traballo. Eu creo que a maioría da xente da Pobra que se pasa polo Concello sabe a importancia que ten ter aí na porta unha persoa que estea implicada, non? Pois implicada pois, coa política que se leva a cabo desde o Concello, evidentemente, e que sea de total confianza, non? Da persoa do alcalde, ou da alcaldesa, neste caso alcalde, e que ademais estea disposta a traballar moitas horas. As persoas que ostentaron ese cargo en distintas legislaturas sempre foron persoas de confianza, a excepción, é certo, no caso de Nos Pobra, que no segundo caso foi unha persoa que empezou sin ser unha persoa de confianza, sino contratada sin coñecela, pero que resultou ser de gran confianza e que adicou moitísimas horas, ninguna delas pagadas de forma extraordinaria a este Concello e foi en beneficio do Concello da Pobra. Por lo tanto, nós sí creemos, o teníamos ou non, e vamos a defender sempre, agora, incluso se se revoca estes acordos e os seguiremos traendo no futuro, porque creemos que é bueno para nós. Nós estivemos aquí 4 anos, 4 persoas, creo que é algo inédito que non pasou en ningún concello da comarca, pasou neste e a primeira vez, 4 persoas sin máis dedicación ao alcalde, cunha secretaria certo que douno todo, e con 3 concelleiros que estaban traballando fora que o deron todo, 4 persoas solas, aquí chegou a haber 9 persoas gobernando, cunha dedicación exclusiva, cun do alcalde, cun concelleiro e cun secretario. Pero parece que a oposición da Pobra, que entende que opositar é estar enfrente, non? E meter zancadillas, pois como entende que opositar é iso, pois decide que o Concello da Pobra non pode ter nin dedicación exclusiva dunha concelleiro ou concelleiro, nin un secretario ou secretaria de confianza e disposto a estar aquí, pois aportando e traballando ao final pola veciñanza. Asumimos ainda que non estamos de acordo que a ausencia sexa forzosa. A ausencia debeuse a que quixeron cambiar pois as persoas que estaban aquí ao BNG. Nos, pois, cando foron votadas outra lista. E, bueno, debido a eso, houve, evidentemente, unhas razóns burocráticas que impidieron que pudieran aquí estar estes días e nos tratamos de aprobar aquilo que consideramos, e sin ninguna vergonza, coa cara moi alta e moi tranquilos, que consideramos que era o mellor para o noso concello. Falan dun uso antidemocrático do pleno, non? Decía antes, a concelleira do PP tamén o decía o voceiro, o perdón, a concelleira do PSOE,
o voceiro do PP foi un pleno convocado legalmente, segundo o procedimento establecido. Nadie pode decir que foi un pleno irregular. E máis se fixo en clave de responsabilidade. Todos sabemos a importancia que ten, bueno, primeiro, sabemos as responsabilidades que ten un alcalde, que ten, aparte de reunións, moitas saídas, visitas a distintas administracións, o día do Consello, a importancia que ten que existe outra persoa política que este aquí traballando día a día. E surgen moitísimos problemas, como decía antes Patricia, non solamente o apoio de todas as concellerías, e que é o apoio dos veciños, que cada día hai problemas e casi sempre teñen que ver con servicios municipais. Por eso, nos decidimos, o Goberno da Pobra decidiu que a concellería máis importante, o que era máis necesaria, que estivera liberada para traballar polo Concello, fora a concellería de Servicios Municipais. Fixemos 4 anos o goberno, como decía antes, sin ningún tipo de apoio, e sabemos as carencias, sabemos precisamente o esforzo que hai que, e as carencias, e todo o que hai que cubrir cando non se ten un posto como este. Ainda así, quero recordarlle ao voceiro do PP e máis a voceira do BNG que a ciudadanía decidiu apoiarnos con casi 500 votos máis. Será que entendeu o esforzo do traballo e a implicación, non? que tivemos e o que puxemos neses 4 anos. Falamos aquí, falan do pleno da vergonza e falan do uso partidista, confundindo goberno con partido político. Somos un goberno que está sustentado por 2 partidos políticos. Non estamos aquí para traballar para los pobres, sino para o Concello da Pobra. É moi importante ter esas cousas moi claras. Quero recordarlle ao BNG que en plenas negociacións o BNG aceptaba e consideraba necesaria a dedicación exclusiva da Consellería de Servicios Municipales e solicitaba para o BNG, creo que o sabe todo o mundo que saiu na prensa, unha dedicación exclusiva para a voceira do BNG, ou creo que era para a voceira, para a persoa que iba a ser a portavoz do BNG. Vale? Por lo tanto, o BNG, partido político BNG, entendía necesario, imprescindible, que houbera dedicacións exclusivas, non só unha, 2, unha delas ao do BNG. E resulta que ahora mismo o BNG xa non considera o mismo. E resulta que o que usa de forma partidaria, o que usa é o Goberno da Pobra. O Goberno da Pobra usa de forma partidaria algo que levamos pedindo pois desde creo que na anterior legislatura e esta legislatura como necesario para o Concello. Non, para nós vamos estar igualmente aquí, como estivemos 4 anos antes, dispostos a traballar o que seja necesario e asumir pois todas as carencias como poidamos. Pero consideramos que é tan importante que volvemos e incluso facemos ese pleno extraordinario, non porque teñamos pouca vergoña, sino porque temos unha gran dose de responsabilidade. E estamos dispostos a escoitar todas estas cousas que se digan aquí. Eu me pregunto se o BNG ten ou non ten vergoña para dicir que pide unha dedicación exclusiva para o BNG, sumando 2, o cual nós non consideramos, estivemos de acordo totalmente. E logo ven aquí a falar do pleno da vergoña, porque se considera que é para a Pobra ter unha dedicación exclusiva dunha concelleira. E que nin siquiera demos o paso, ainda que o probamos neste pleno, demos o paso de coller unha secretaría de confianza. Esa é a realidade. Poden contar historias, poden vir aquí e decir que somos os malos malísimos, antidemocráticos, catifís, para nada. Nos temos a conciencia moi tranquila, facemos as cousas que facemos polo que consideramos que é o mellor para o noso Concello e damos a cara. Estamos aquí diante de todos, tranquilísimos. Simplemente decir que sempre quisemos chegar a acordos co BNG, sempre, ainda que sabíamos que non ia ser fácil. E o fixemos sempre, e estábamos decididos sempre, única e exclusivamente, porque consideramos que é o mellor para o Concello da Pobra. E creo que é o que demostramos hasta agora. Gracias. Eu, a verdade, na miña primeira intervención debíme explicar moi mal, porque nós traemos aquí unha moción para derogar os acordos e falamos de ética e falamos de democracia. Pero, polo visto, o que estamos é facendo un debate sobre un proceso de negociación. Entón, se o debate está claro que é sobre un proceso de negociación, pois a exposición de motivos sería outra.
co cal, en ningún momento, na miña intervención, eu falei de negociacións, falei de habitacións, falei de necesidade, falei de gobernabilidade, bloquear que ven derivada de bloques, coño. Non falamos nada deso, falamos das formas, falamos de democracia e falamos de que estamos nun sistema, mal que pese, de democracia representativa. Pero bueno, teño varias preguntas, porque está claro que eu debo de ser, a nivel político, bastante ignorante. O primeiro é preguntarle ao meu compañero Xavier se ti foste na lista do BNG, porque claro, parece que foste de suplente. Eu non sei que número era, pero bueno, parece que eso non dá legitimidade para que hoxe estemos aquí representando o BNG por decisións internas do BNG, pola división, por diversos motivos, porque asumiron responsabilidades de dous concelleiros. Porque claro, foi forzosa e foi votada noutra lista. Eso foi dito aquí, literal. A mí me van a ter que aclarar, porque que eu saiba, nós estamos representando o BNG. E naquel momento, que eu creo que é totalmente lícito que nun período, nun mandato, se produzcan cambios, por diversos motivos, penso que é lícito, e cada partido ten dereito a facelos como e nas persoas que consideren, pois se hai un proceso administrativo burocrático. E nós o que decimos é que se aproveitou ese proceso para levar a pleno acordos que, como ben dixo Patricia, non foran aprobados en outros plenos onde estaban todos os concelleiros que representan a totalidade dos vecinos da Pobra do Carabinal. Polo tanto, se queremos falar de gobernabilidade, pois tal vez non debamos falar de habitacións, tal vez non debamos falar de postos de confianza, tal vez debamos falar de traer a plenos mocións, pois completamente informada. E cando se vaya a solicitar información, pois que se dé ou traer mocións por terceira vez, como xa se verá, que se vai traer aquí unha moción xa por terceira vez aprobada por unanimidade para que se leve a cabo. Eso é gobernabilidade. Porque se entón temos que falar que a gobernabilidade vai depender de habitacións, nós non o creemos así. Outra cousa é que podan ser maior ou en menor medida necesarias. E cando queiran, podemos abertamente falar de todos os vecinos e poñer en riba da mesa todo o que se falou nas negociacións. En ningún momento eu falei de nada que aludira ás negociacións, porque non estamos falando deso. Estamos falando dun pleno convocado de maneira urxente e extraordinaria a 3 días de presentar a súa renuncia aos concelleiros do BNG. Por que non esperaron a novembro para traer estes acordos? E se tanto falan de diálogo, falen de consenso, entón. Vale? Porque se pode falar de diálogo e de consenso. Vale? Entón, insistimos, estamos falando, en ningún momento eu nomei a lei, e que xa sería o colmo que ese pleno fora ilegal, e que entonces xa e que se estaría incurrindo. Eu en ningún momento falei de que o pleno non fora legal, pero sí que falamos de que non foi ético e de que foi totalmente antidemocrático. E seguimos dicindo o mismo. Por lo tanto, mantemos que é necesario para a saúde, para a boa saúde democrática do noso concello e das institucións revogar eses acordos. Era para por todo o PSOE. Ben, Manolo, non creo que sexa necesario, está demostrado nos nosos concellos, que para ter dedicación exclusivas ten que ter unha maioría absoluta. Sí, dixestes que non tiñamos en este concello, non temos a maioría absoluta, polo cal non conseguimos aprobar estes acordos. Porque ao mellor a oposición non é capaz de consensuar con nós ou nós con ela estes acordos. Porque cando alguén non quer dialogar ou non nos quer decir ou non nos dá posibilidades de falar destes acordos, pois entón, evidentemente, non se poderán levar a cabo. Nós fomos capaces de consensuar nos Cobra e o PSOE porque antepuxemos os nosos intereses aos do povo. Nós gobernamos por
Un pouco, sí, pero non te preocupes, porque son no gato e que me quise entenderme moi ben. Nós non gobernamos por unhas siglas, gobernamos por un povo. Non só representamos a unhas siglas, neste caso. E claro que nos interesa falar de negociacións, porque as negociacións sí que falan de dedicacións. Por eso, non me interesa falar das negociacións aquí. Pero nós non somos responsables de nada disso. Nós facemos unha lectura que hai uns anos atrás, o partido, o BNG, era unha alternativa clara de goberno na Pobra do Caramiñal. E todos sabemos que as políticas do revanchismo, de actitudes de carácter destructivo, fan que esta situación sexa ben diferente. Coa proposta que traemos nesta moción, nos volven a demostrar que non teñen unha capacidade de actitude positiva, xa que vemos unha vez máis que non son capaces de facer unha proposta alternativa, senón que o que pretenden, seguramente acompañados por votos do PP, é volver ao bloqueo, sí, e digo ao bloqueo, porque é un bloqueo político, o que nos leva a trancar un goberno. Pensamos que hai unha pinza de Bloque máis PP para así evitar un goberno progresista na Pobra do Caramiñal. Si estamos nesta tesitura, a ver como explicades os votantes de esquerdas esta pinza. Polo menos sexan vostedes valentes e presenten, se queredes, unha moción de censura. Pero facedeo a cara, non o fagades por atrás, como estades intentando facer, e votar todo a favor do BNG en contra nosa. Polo menos facedeo a cara. Por a nosa parte nos houbera moito gustado que chegades a un entendemento e se levar a cabo un goberno estable na Pobra do Caramiñal. Pero, se non hai opción de dialogar e de falar, non vai haber opción de goberno. E iso está demostrado, porque falaste, estiveste en moitísimas reunións e se cede, e nos pobres cedeu en moitísimas cousas e ao final nada nos acaba encaixando e nada nos acaba gustando. Eu pido que se cedes polo menos un pouco máis valentes. Así como tamén o fixemos nós, con ese pleno da vergoña que tanto decides. Para nós era unha necesidade. Esta moción, para min, é unha mera represalia política que a consecuencia vai a pagar, como sempre, as persoas. Porque as persoas, ao fin e ao cabo, son as que sofren as decisións políticas que se toman aquí. Nada máis. Bueno, solo comenzar, primero quiero comenzar con una aclaración. Yo muchas veces ocurre, supongo que por la conversación, claro, no pongan en boca cosas que yo recibo este concepto. No, este concepto nunca ocurre. Otros conceptos nos ocurre cuando sé, pero yo no recibo este concepto cuando no. No, pero yo digo, no, yo digo que para vosotros, yo digo que no fue real nunca. Ustedes dicen que es real, yo digo que bien, claro, esto, miren, yo estamos, yo creo que, al menos, lo que se presenta, yo supongo que lo que yo entiendo con la moción de BNG es indicar una forma de actuar, legal, yo creo que no es ética, yo creo que no es representativa, yo creo que no es democrática. Y lo curioso es que ustedes dan argumentos de 20 pero sin entrar en el tema de por qué. Entiendo todos los motivos que los han hecho, entiendo sus conversaciones de negociación, son cosas suyas. No estamos presentes, hablan lo que hablan, no hablan, lo que se reparten, lo que se dejan de repartir. Pero creo que lo que estamos analizando es realmente una forma de actuar. Es un aprovechamiento del legado, pero no es que no democrático de una circunstancia puntual. Ustedes lo han hecho, sean, como usted dice, responsables. Realmente lo han hecho, porque realmente lo han hecho. Se han aprovechado de la circunstancia para aprobar aquello que en otras ocasiones no lo han. Usted le llama bloqueo, yo le llamo libertad democrática. Ustedes parece que cuando no tienen lo que quieren, pues es bloqueo. Si ya lo tienen, pues que listos son. Pues la realidad es que los números son libres y pueden encarar y de un lado por otro. Lo quiero justificar con muchas cosas, pero creo que no quieren entrar en el fondo del tema, porque oye, al final yo creo que es lo que no les interesa. Si son ustedes tan democráticos, me supongo que, oye, nosotros hemos manifestado nuestra intención de votar a favor, se aprobará por mayoría. Si son ustedes tan democráticos, ejecuten el acuerdo, comprométase hoy a ejecutar el acuerdo, porque son ustedes democráticos y respeten aquello que se decide por mayoría.
Pero los argumentos son que, oye, esto, las dedicaciones son necesarias, importantes, hay que entender el trabajo, todos lo entendemos. Porque los que hemos estado en contacto con gente que ha gobernado y los que no han gobernado, pues sabemos lo que era. Pero es curioso. Ustedes nos dicen ahora que, oye, todo eso es importante y hay que votar a favor, porque hay una importante dedicación, incluso personalizan en la secretaria, pues concejala, tal cual, trabajaba mucho. Sí, pero también es cierto que cobraba horas extras por trabajar, que es lo justo y necesario. Yo he visto proyectos de la alcaldía donde se pagan horas extras y se lo traigo cuando quiera. De horas extras a la secretaria. No sé si le pagan todas, pocas o no, pero se boca as únicas horas estas que se cobraron foron en ano entroido por kilo con uns traballadores do Concello que cobraban horas extras, pois era tamén pero foi a única horas. Si es justo que nos cobre. Sí, no estoy criticando que nos cobre. No, era un decreto. No, yo no miento, ese me entiendo. Y digo, y es justo que lo cobre esto de trabajar. Pero lo que no podemos es poner una virtud de algo que es lo que hay que hacer. ¿De acuerdo? Vale. Bien. Después nos dicen esa historia de la dedicación, toda esta historia está muy bien. Pero mire, la señora portavoz de Nos Pobra, la señora Alcalde, estuvieron aquí en distintas corporaciones, se votó dedicación exclusiva. En aquel caso del PP, siempre votaron en contra. Eso que es tan importante para ustedes. Es decir, aquella era justo, normal y legal votar en contra porque, oiga, por lo que fuera, sus argumentos tendrían. Y ahora sé que cómo cambia la vida y en un momento era una cosa, ahora es otra. Ahora sí que es necesario que no tenga mayoría. Así yo no digo que no es necesario, son ustedes que hace 4 años consumieron, lo contrario, los siguientes ahora tienen que tener la mano. Después se dieron cuenta que no, después quisieran mayoría. Que se propusieron, que subieron sean consecuentes. Se puede votar en contra por moitos motivos e non porque as dedicacións non foran necesarias. Está falando dun pleno que fai 40 anos que non se entera as funciones de aquí e según a aritmética do pleno de cada momento ten unha consecuencia ou outra votar a favor. Non, pero fíjense, claro, está de unhas cousas que non son certas. Yo lo que estoy diciendo es cuál que ustedes me están diciendo. Ustedes me están diciendo a mí que traen y sus argumentos que es necesario. En aquel momento no es posible que era una sola persona que era necesaria y ustedes votaron que no. Cuando ¿Por qué no más por no, claro, es que cuando ustedes... Cuando ya sé, cuando los motivos sabrán ustedes, pero el voto es el que es ahora. Cuando el voto es cuando interesa, pues lo justificamos, es igual que eso. Cuando nos interesa aprobar algo porque democráticamente no somos capaces de aprobarlo, pues oye, nos aprovechamos de un respeto de gratis. Pero después ustedes lo quieren... Porque unha vez que votou en contra porque só que se pretendía poñer ao alcalde era ilegal. Ilegal, nese caso sí que era ilegal. Entende? Entón está aquí tratando de administrar a Constitución. Na vida dicen que non foron ni estando en outro partido ni no actual. Pero mire, usted ha votado, usted precisamente está en varias corporaciones, ha votado en varias ocasiones. Pero son argumentos diferentes, non os que sean diferentes e necesarias de yo no le he preguntado sobre esos argumentos, yo solo estoy... Es lo mismo que están utilizando ustedes. Ustedes nos están diciendo que tenemos que votar porque es necesario. Igual que era necesario en el momento ustedes votaron en contra. Ahora, claro, como al final en un sitio decimos una cosa y después decimos lo contrario, tenemos que justificarlo. Claro, ustedes votan con sus argumentos. Ahora, los demás no podemos tener libertad de argumentos para votar. Tenemos que, como ustedes lo necesitan... Es que el argumento no tiene ningún para votar, no tiene ningún. Pues entonces, creo que al final, con esa forma de, con ese talante, de esa forma, pues a lo mejor, oye, a ustedes lo que les gustaría es que estuviéramos aquí. Les gustaría que todos los plenos fueran como los que convocaron, y ya no hay nadie, por tanto, que quieran. Es lo que quiero. Pero es que después no vean ustedes democráticos. Vuelvo a decir, la moción se va a aprobar. Yo entiendo que se va a aprobar. Fíjense que todo se resuelve en una cosa muy sencilla. Es decir, ¿están ustedes dispuestos a hacerlo? Es su libertad, ¿eh? Su libertad es volver a revocar los acuerdos y volver a hacerlos. Es su libertad. Pero oiga, sin algo democrático, porque es lo que aprueba la mayoría. Ahora, legalmente pueden hacerlo, pueden no hacerlo, pero también sean responsables y consecuentes de eso que hacen. Lo que no puede ser es que ustedes hagan una cosa, después nos la quieran justificar con 20 argumentos, la única realidad es que ustedes han convocado un pleno aprovechándose de una minoría por circunstancias que yo entiendo que es más, hasta es un poco curioso que ustedes estén argumentando el por qué necesita el acuerdo. Yo, mira, ellos son libres de decidir a quien quieran, escoger a quien quieran y con sus argumentos, porque parece que aquí los demás tienen que justificarlo todo y ustedes no, aquello que hacen, que es lo más grave, no tienen que justificar nada.
Oigan, son democráticos, ustedes la nueva política, son ustedes hoy la regeneración, son ustedes los del consenso, ¿verdad? Se va a formar la moción. La pregunta es muy sencilla. ¿Van a convocar un pleno revocando los gobiernos entre los acuerdos? Díganos, yo no. Después son libres de hacer lo que quieran. Pero después no quieran, eso es lo contrario, es lo mismo que ahora. Las indicaciones cuando los intereses así, cuando no. Esto es tan sencillo como lo que estamos debatiendo, ¿no? Si yo, los acuerdos, las negociaciones, las investigaciones entre ustedes es una cosa entre ustedes. Ya se sabrá, se va sabiendo y tenemos tiempo de juzgarlos, claro, pero yo, sinceramente, creo que lo único que juzgamos aquí, o al menos nosotros, es las formas de cómo se hacen las cosas, no la forma. A mí que las indicaciones y sus cuestiones no me tienen que explicar, no me tienen que explicar las necesidades, y las alianzas, las ahora y las haré después. La realidad es la que es, y la realidad de lo que estamos aquí debatiendo y aprobando no es la forma de hacerlo, y la forma no es la correcta. Que ustedes vean, que no es la correcta también, y que vengan, que ustedes quieren hacerlo bien, tengan la oportunidad de hacerlo. Que no la propongo. Bueno, creo que xa dixemos en moitas ocasións que traeríamos este tema a pleno todas as veces necesarias. Eu creo que ese é o punto de partida, se se executa, pois se volverá a traer, claro que sí. Sería, pois, entendemos que tantas veces dixeron que non, que seguirán dicindo que non, pero nós creo que aclaramos tamén por que trouxemos, por que fixemos ese pleno, porque o consideramos unha responsabilidade. Eu non sei se entendeu o vocero do PP, pode estar de acordo ou desacordo, pero se usted nos pregunta por que convocamos ese pleno e trouxemos ese punto, eses puntos é porque consideramos que era unha necesidade e unha responsabilidade por a nosa parte, porque iso iba a ser e é mellor para o Concello da Pobra. Eu insisto, a veciñanza cando ven por aquí o que quere é ser atendido rapidamente e buscar e que se lle busque solucións. E o persoal imprescindible e as persoas que teñen que tomar a responsabilidade e as que teñen que tomar as decisións son as que teñen que estar. Moitas veces non pode estar o alcalde, ten que haber outra persoa que tome as decisións e que o faga pois, con todas as da lei, non? É valentía. Eu entendo que o que se está cuestionando aquí, non? Pero é valentía. Eu non sei se a palabra é bloquear. O que é certo é que non contar con ese persoal liberado, pois ao final fai muitísimo máis difícil o día a día do Concello. Eso non vai repercutir nos concelleiros que vamos e as concelleiras que vamos a traballar, pois máis ou menos un poquinho máis, tal vez, pero vamos a facer o noso traballo porque foi a nosa responsabilidade cando decidimos presentarnos nunha lista e é o que nos toca facer e apagar, non? Pero ao final a veciñanza é o que pois vai a ter as consecuencias. Gobernar é unha cousa moi seria e nós non estamos xogando con este tema. Non xogamos. Se hai que traerlo 20 veces, pois traeremos 20 veces. Pero o que queremos é unha oposición seria, unha oposición que realmente teña as cousas claras. E, xa o dixen antes, non entendemos que según de que maneira van ou non van, de según de que maneira sexa necesario ou non sexa. Eso para nós sí que é algo partidista e é que realmente o goberno do povo hai que tomar moi en serio e non andar, pois a... Eu non vou cuestionar que ao BNG lle poda parecer pouco ético que nos fixéramos un pleno sin eles estar aquí. Eu podo entender ese punto de vista, pero que nós non temos outro remedio, non temos ninguna posibilidade porque o BNG insiste en poñer problemas para chegar a un goberno estable. O que queremos nós é poder chegar a gobernar estes 4 anos en mellores condicións que o fixemos os 4 anos anteriores, que, por certo, demostramos que se podía, digo o voceiro do PP, demostramos que se podía, e iso o avalou pois o número de apoios que tivemos e que decidiron que volvéramos a gobernar pois outra vez. Eu creo que aclaramos, foi unha cuestión de responsabilidade, volveríamos a facer, estamos dispostos a traelo máis veces ao pleno
non consideramos que sexa o pleno da vergoña, non consideramos que algo unha decisión partidista e que queremos, o que queremos é seriedade e que dunha vez por todas este tema quede zanxado, non? Se non vai ser que non, pois vai ser que non e que sexa definitivo. Que non dependa aquí dos gustos e voluntades de non depende que. Eu agora o tiro de... Bueno, toman esa... Porque por lo visto aquí todo o mundo falou de todo o que deixou falar, lógicamente, como ten que ser, e como nós naquele pleno non podemos, sigo dicindo, por un procedimento burocrático. Frente á valentía, señora Patricia, victimismo, o mismo de sempre, é o mismo discurso de sempre victimista. Frente a bloqueo e non gobernabilidade, unanimidade. Penso que no mandato pasado foi o mandato onde máis mocións se aprobaron por unanimidade e onde menos se executaron. E despois podemos falar, señora Varela, o que é tomar moi en serio o goberno dun pobo. Podemos falar na seguinte moción que trae o BNG a este pleno. E se quer, eu lle falo de seriedade e vostede pois, me fala de outra seriedade. Eu non vou entrar en máis, nin responder a cousas que escoitei aquí e que o mellor se as teria que calificar, pois diría algún calificativo que incluso non é adecuado, porque falaríamos incluso de necedades, non? Pero, insisto, nós consideramos que hai que respetar as institucións, que todos os que estamos aquí, cada un de nós somos os legítimos representantes dos vecinos e que, polo tanto, é necesario devolver a cidade e que é necesario revogar estes acordos por saúde democrática. Vamos a votar a moción, votos a favor, votos en contra, vamos a conseguir votos en contra. 6 en contra y ahora se favor. No sé si quería preguntar al secretario si es legal este acuerdo. Sí, vamos a ver, se pretende la revocación de 3 acuerdos que se tomaron nesta sesión plenaria. E a primeiro, respecto da urxencia, o pleno non pode revogar por si mismo isto, teña que estar obxecto dunha impugnación por parte dos que estiveran legitimados para isto, pero que o PP que non votou en contra. Non? Pois... Non xento... Sí, pois estarían legitimados para a votación ou acudir a un procedimento de revisión do PIB. En canto aos outros dous acordos que pretende revogar, indicar que isto forman parte da potestade de organización do Concello, é competencia da alcaldía a proposta de modificación tanto do establecemento do número de personal eventual, dedicacións exclusivas e a proposta da disponibilidade do soldo. Pudera ser tamén obxecto de impugnación a revocación por parte do pleno desta maneira destes dous acordos. Ademais, indicar que calquera modificación destes acordos ten que estar motivada, non ser un vistazo ao acordo que se pretende tomar, porque de feito se acaba de tomar, non se observa que se faga referencia a unha cita de presente de feitos e fundamentos de dereito que é como se xa nota. Queda feita esta advertencia da posible legalidade do acordo que se acaba de tomar. Muchas gracias. Y los podes, vale, entonces nos podes dar por escrito todo ese informe. Lo que acabas de exponer ahora, supongo que costará en acta, ¿no? Vale, o sea. Bien, continuamos con Pedro. Y el punto de la moción del Grupo Municipal de Benegar relativa a la incorporación de diversos proyectos en el Plan Único de la Diputación de Coruña para 2020. La palabra. Pues vamos a hablar de responsabilidade. O 25 de outubro, a Diputación da Coruña aprobou que é o Plan Único, un plan que leva realizando todos os anos, que é o POS, este ano é o POS 2020, donde le toca unha cuantía este Concello de 385.261 euros. O BNG, sabe sendo habitual, pois fai propostas para incluir neste Plan Único da Diputación, e este ano, pois, bueno, valoramos que sería interesante
pois facer as propostas que están recollidas aquí nestes acordos. Unha das propostas facía referencia a un dos sectores máis importantes, un dos máis importantes económicamente que temos aquí no Concello, que é o sector do marisqueo, e que estamos solicitando neste momento a dotación dunha infraestructura onde podan mudarse, ter armarios e servicios fundamentais para realizar as súas tarefas, por lo tanto, mellorar as súas condicións de traballo. Ao mesmo tempo, tamén conversas que mantivemos ca cofradía, nos solicitaban, porque é un grave problema o tema do furtivismo, nos solicitaban por unha colocación dun foco que era a zona de San Antonio, porque estaba pouco iluminada e isto dificultaba o que son as labores de vixilancia. Isto con respecto a un dos acordos que sometemos a votación. E outro, pois fai referencia a que o arranxo e mellora do Camiño Real ao seu paso pola Ribeirinha e polo Conchelo. Por lo tanto, sometemos o que é a debate e a aprobación a este pleno estes dous acordos para que se podan incluir no post-2020. Que hablar a particular. Vamos a votar a favor de la moción. Tenemos que revisar son instalaciones que son importantes y que creo que las comisiones de gobierno para poder hacerlo, pero sí buscar un consenso necesario para conseguir la instalación de las vestuarios, del foco y de la mejora del cambio real. Sin embargo, o grupo de vai votar en contra e por diversos argumentos. O primeiro, non é certo que o BNG venha sendo habitual que presente propostas no pleno para o POS. O facía durante o goberno do Partido Popular, o fixo no ano 2015, significou un conflito, un dos primeiros que se tivo entre nos POB e o BNG, porque aprobar propostas no pleno, neste caso, polo menos, non son suficientes como para cubrir, bueno, todo discutible, non? Todo depende do que se invista en cada unha das zonas para cubrir a totalidade. Si este o modo de funcionamento, moción do BNG, aprobase en pleno e nos repetíamos as 3 reunións de xuntas de portavoces para negociar os proxectos a presentar no POS, nos repetiremos eses tempos que ao final se vai a resumir unha moción que se presenta ao pleno, me sorprende enormemente o que queremos de favor que presentan outros dous proxectos por escrito, neste caso, non dirigidos ao pleno, pero si a alcaldía, que cada un deles sobre o día é absolutamente imposible de executar con esta cantidad total do POS, e que tamén falando remanente, ainda así sumando remanente POS a unhas penas de chega, en todo caso, sorprende que pretenda aprobar esta moción. Por lo tanto, non é unha boa práctica aprobar as mocións do POS no pleno, polo menos, se non están negociadas antes, temos un acordo. Eu entendo perfectamente que o problema do BNG é vender a ciudadanía que esta é unha iniciativa súa e que pois ese traballo vai facelo de outra maneira. Para nós non é a maneira correcta de presentar unha moción. Non sei, nos vamos a presentar en xaneiro a proposta 2021 para decir que os nosos proxectos son esos e que toda a ciudadanía sepa que van a ser eses. Non ten sentido, porque se queremos negociar e chegar a acordos, habrá que facelo nas xuntas de portavoces. Por lo tanto, o anterior BNG, durante 2016, 17 e 18, deixou de facelo, en algúns casos para ben, e conseguimos negociar, en algúns casos tampouco foi posible negociar a pesar deso, e volvemos a practicar o 2015, que para nós non é a citada nin a recomendable para negociar tranquilamente os procesos a presentar no POS. Nos, toda a ciudadanía xa sabe que o BNG ten especial interés en arrasar o Camiño Real e seguro que lle dixeron miles de veces os veciños, e veciñas que nós non temos ningún problema, como tampouco temos ningún problema de decir que a moción do camiño que vai a Carballeira da Silva ao Matadoiro pois foi unha moción presentada polo PP e ao revés do que din sí que se está executando, está pendente de executar, como outros moitos proxectos, porque é mentira o que acaba de decir tamén. Vamos a ver, eu fui un concelleiro como vostede aquí do BNG e a ver que mocións executaba o Partido Popular, ou claro, non se aprobaba ninguna, claro, e as que aprobaba, pois, incluso as que estaba facendo tocaban en contra, que comparación completamente absurda. Aquí se presentaban, tiñemos 10 plenos anuais, 9 mocións por pleno, 90 mocións anuais, ou 360 mocións en 4 anos que son absolutamente imposibles de executar, por tanto, o porcentaxe será incluso menor. Pero aquí se executan moitísimas mocións das que se presentan en pleno. De feito, casi todo o que estamos facendo
sempre foi presentado por ele, pois a través de mocións para mellorar o saneamento, para mellorar as rúas, para mellorar, etc. Pero, bueno, en todo caso, entrando xa no detalle dos proxectos, nós non vamos a ter problemas en apoiar un proxecto para o Camiño Real, como xa sabe, como xa se indicou, como xa se presentaron os planos, consideramos que é necesario, consideramos que é o que levamos traballado, un proxecto nos fai 2 días, e, sin embargo, o proxecto da cofradía non podemos comprometernos ao día 13 de decembro, que faltan 15 días, ter un proxecto, ter unha ubicación, ter un permiso donde poder saber onde vamos a colocar esas instalacións. Efectivamente, eu todavía non tive a oportunidade de falar co patrón maior, pero a información que teño é que acaban de conseguir unha subvención exactamente para eso e renunciaron a ela. E agora que se o Concello que teña que pagar algo que acaban de renunciar é un pouco absurdo, desde o meu punto de vista. Por lo menos sin que cambie a ubicación, sin que cambien as circunstancias, e se cambie a ubicación e as circunstancias, pois necesitamos un proxecto completamente diferente. Por eso, xa por as formas e a maneira de intentar negociar os proxectos, presentar novos non nos parece necesitado, pero por encima nos imposibilita ao día 13 ter preparado un proxecto para a cofradía, a non ser que faramos de calquera maneira correr e ver que sale, e despois ven os problemas de que non o vamos executado en moito tempo. Por lo tanto, noso voto non vai ser favorable. Ten a palabra, portavoz. Bueno, resulta que agora os proxectos non se poden traer ao pleno, senón que temos que levar a xunta de portavoces. Ben, en ningún momento nós neste acordo presentamos un proxecto concreto, porque somos conscientes de que non é o momento en este pleno donde hai que presentar o proxecto, pero é donde hai que presentar a proposta. E agora vou explicar, pois, ao mellor, porque o traemos ao pleno e porque a nós nos interesa decir que este proxecto incluirse a segunda fase. Podería contestar a outras cousas que fui tomando nota, pero para citar, pois, xa lle contestarei despois, porque, claro, falamos non temos tempo, pero que eu, o pouco tempo que levo aquí como portavoz, sobre aquí todo se fai ao límite. Ao límite. Eu incluso vou ter que sumar, vou ter que aumentar a dosis da miña pastilla para a tensión, porque non sei se resistiré, pois eso, estar tanto ao límite, porque incluso ahora se vai votar unha moción de urxencia, donde nos chega por WhatsApp, creo que os planos ás 3 da tarde. E claro, ás 3 da tarde traballamos e eu non se pode mirar os planos para, digamos que resolver, debater e aprobar máis adiante. Bueno, pois o traemos como moción porque si é verdad que é unha teima que nós pensamos que este Concello ten unha débeda histórica, sabe que é a zona da Ribeiriña, porque todos os anos presentamos propostas que son aprobadas e que a maioría delas non son executadas. E se é verdad que cal sería a miña sorpresa que cando empezamos a falar de incluir este acordo, esta proposta neste pleno, pois se nos di, pero que vos habíades presentar unha proposta para amañar o Camiño Real. Pois sí, pregunto aos compañeros, nós presentamos unha proposta para amañar o Camiño Real? Sí. Nos presentamos unha proposta para amañar o Camiño Real e con ela nos comprometíamos que se esta proposta era aceptada, pois iba a meter no remanente do 2018. Cando eu volvo a preguntar en onde está o proxecto desa proposta que fora aprobada para amañar unha fase, a primeira fase do Camiño Real da Ribeiriña, dice que non hai proxecto. Que non hai proxecto. Pero como non hai proxecto? Se hai unha partida no remanente, se foi aprobada por unanimidade, non se executa e agora me queren decir que non hai proxecto e que non se vai a facer. Bueno, pois, a seguinte reunión da Xunta de Portavoces me aparece co proxecto, aí tuveron moi rapidez, de verdad, foron eficientes, a persona que fixo o proxecto, creo que foi, non? Non sei que foi, non foi alcalde, me ven co proxecto dicindo que esta era a fase que se iba a levar adiante e que a outra, que era aprobada en remanente, pois que non se podía levar. E, bueno, entón, como é isto? O sea, que nós queremos que este ano se realice en cargo pos da Diputación a segunda fase e o que estaba aprobado do 2018 por remanente do 2017 non se vai a facer porque non hai proxecto. Bueno, pois que xuden a responsabilidade de cada quen. Nós pensamos que as cousas non se deben de facer así,
non debemos de estar sempre ao límite, donde hai que presentar as propostas é ao pleno, sometelas a votación e despois está claro que é un goberno o que é encargado de executalas. Nós non necesitamos vender nada, nós a estas alturas non necesitamos vender nada e nós non vamos a xulgar nin a valorar a responsabilidade de todos os concelleiros que están aquí, porque presumimos que cada un deles a temos que ter. Polo tanto, se nos vamos a remitir os feitos, remitámonos aos feitos. Remitámonos ao aprobado polo Camiño Real na zona da Ribeiriña. Remitámonos ao proxecto que non foi executado e que agora se pretende sustituir ese proxecto aprobado no 2018 por un proxecto para incluir no post-2020, co cal nos dixeron na última xunta de portavoces que estaban de acordo e que agora van votar en contra. Isto tamén debía ser como cando o PP nos nosos tempos, verdad? Consideraba que era necesario, pero como estaban en ello, votaban en contra. Pois ás veces temos que buscar as semellanzas a ver para que lado van. Partido Popular. Pois efectivamente non entende ben o que se explica, señora Cerecero. Non me está que non entenda, porque estamos a reunirnos con sempre dicindo que se ten que marchar e que ten prisa, é bastante difícil de dedicar el tempo suficiente. Pero eu vou explicar, vamos a ver. O posteriormismo se contradice. Primeiro dice que non hai proxecto do remanente de 2017 e despois dice que non executamos o proxecto. Hai ou non hai proxecto? Evidentemente hai proxecto. Porque, como vostede supone que non sabe, porque eu tengo moita experiencia política, pensando que estuvo aí claro sentada, eu vou dicir o seguinte. Hai proxecto porque si non é imposible aprobar o remanente. Para aprobar o remanente hai que ter o proxecto aprobado antes do fin de ano. O proxecto do remanente de 2018, para poder aprobar este ano, ten que haber proxecto. Si non, non podemos aprobar. Vale, iso primeiro. Entón, había un proxecto. E había un proxecto efectivamente feito a correr. Efectivamente. A nós non nos gusta andar a correr. Absolutamente nada nos gusta andar a correr. O que pasa é que se presentamos unha proposta, se nos di que non, se nos busca un argumento tan peregrino, recordo, era para comprar os terreos do Castro da Croa e se buscou un argumento peregrino para votar en contra, cando despois volveron dicindo que sí que era necesario comprar o Castro da Croa. Claro, cando se nos pone desa maneira e o tempo vai pasando e xa chega o fin de ano, ao final hai que presentar un proxecto feito ás carreiras, efectivamente. Como vai pasar aquí tamén, porque nesas tres reunións falta a primeira cousa que me diga, por favor, traballar en eso que vamos a votar a favor. Porque nin tan siquiera na reforma do Centro Social de Organización que proponemos, nin obra de saneamento que dixemos, proponemos a de Ouso, a segunda fase de Ouso, pero estamos a ver as outras propostas. Camiños que arrasar, proponemos calqueira, propuxeron o Camiño Real, pois nos vale o Camiño Real, porque hai moitas necesidades onde se pode investir. E así vamos traballando a cegas, porque ao final nos van a decir, non quixeron negociar con un acordo tal, despois de ter reunións. Por lo tanto, o que hai que facer é intentar facilitar. Se realmente se queren facer as cousas, esa obra do Camiño Real, esa carreira outra, hai que intentar facilitar o traballo dos técnicos, xa non digo dos políticos, dos técnicos. Porque eu cada vez que teño que falar de algún técnico de que me verdade un proxecto en 15 días, pois me mira con cara de estás todo. Pero, ao final, se consigo facer, eso significa que despois a Diputación nos manda varios requerimentos, como pasou en moitas ocasións, despois se que persigue o proxecto e volver a mandar para aprobar, etc., e ralentiza a execución dos proxectos e que os beneficios cheguen finalmente á veciñanza. Por lo tanto, si queremos seriedad, responsabilidad, traigamos propostas claras, digamos, vamos a aprobar o POS si esto o apoyades. E entón empezamos a traballar con tempo de sobra, porque o POS non dá moito tempo para traballar, dá moi pouco, hai moi pouco prazo para poder redactar os proxectos. Por lo tanto, si hai proxecto do remanente 2017 para arranxar o Camiño Real, un proxecto mal feito a correr, e que o conseguimos facer para o suficiente para que os técnicos, os xurídico e o interventor puderamos un visto bo e eso era. Xa consultado daquela o interventor de si era posible modificar ese proxecto. Xa falado co portavoz do BNG que íbamos a modificar ese proxecto que non era o máis excitado. E iso foi o que fixemos e foi o que estivemos traballando. O que sí é certo e que non sabíamos era que o remanente de 2017 tiña que estar executado antes do 21 de dezembro. Se nos informou, hubo dúbidas e como lle trasladei, hubo que consultar ao Ministerio de Facenda para saber se realmente se podía trasladar a 2020 a execución do proxecto e ao final o que se nos dixo é que tiña que estar por lo menos iniciada a obra no 2019. Non vai ser posible. Entón, cal é a solución? Se vostedes proponen para o POS seguir investindo no Camiño Real, pagamos este proxecto para o Camiño Real
que si vai ser a primeira fase, porque en lugar de facer, digamos, as partes máis necesarias, ou xa desde o principio hasta onde nos cheguen os cartos, reincorporar o remanente dos 2018, porque esos cartos non desaparecer, os 2017, están aí, reincorporar, aprobando no mismo pleno do POS, esa misma cantidad para darle continuidade ao proxecto e, se é posible, pues, executamos un detrás de outro e ter os beneficios para a ciudadanía que creo que todos nos interese e facilitar as cousas, xa digo, non para mí, pero por lo menos para os técnicos que teñen que redactar os proxectos e poder ter planos suficientes sempre para facer as cousas. E se estamos tan ao límite tantas veces aquí no Concello, pois é porque traballamos moito, porque conseguimos moitas subvencións como a Rural deste ano, como de LOA, como as subvencións para dependencias culturais do auditorio, como as dependencias da policía e da brigada, son subvencións que se consiguen con moito traballo e que se executan con moitísimo traballo, como unha vivenda de emerxencia social. Prácticamente desde agosto hasta mañá, pasado mañá, que día cita, que cando rematan os planos de justificación, foi o que máis ocupou o traballo de este alcalde e de moitos dos concellos e concelleiras. Entón, aquí non estamos holgazaneando, sino que estamos traballando moi duramente para mellorar as condicións de vida e a calidade dos veciños e veciñas. Por lo tanto, a nosa proposta na próxima xuntanza, saben que hai outras ideas sobre a mesa, apóias que nos abrimos, son todos servicios básicos, exceptuando mellor o Centro Social do Camión, sino que eu sempre, e nós sempre pensamos que o BNG sempre estará disposto a apoiar a creación porque ten presentado mocións nesse sentido, e, por lo tanto, pensamos que estaría disposto a apoiar un proxecto como ese, e despois o resto son arranxos de camiños, que hai moitos que facer, obras de accesibilidade, saneamento e abastecemento de agua, que ainda hai pendentes por facer. E, por lo tanto, facilitemos as cousas e non as compliquemos. Tengo palabra para pensar. Pois rematou moi ben a súa intervención. Temos unha propia xuntanza e apoien as nosas propostas que son as mellores, non? Sí, durante moitos anos teño que dicir que foi un concelleiro xato, son unha muller xato. Teño que recoñecer que son tonta, porque está claro que non entendo ben, pero que ahora maiores son xorda. A maiores son xorda. Porque claro, nunha xunta de portavoces, eu creo, preguntei, por decir xente que estaba aí, que pasaba cando se informa de que hai o proxecto do remanente e que se me dixo que non había proxecto. Que non había proxecto. Casualmente, porque aparte foi casualmente, pululando por todos os servicios técnicos de Concello para recabar información que non se nos dá por outros canales, pois si me din que hai un proxecto feito por servicios técnicos deste Concello que fai referencia a esa primeira fase do Camiño do Raxo, do Camiño Real da Ribeiriña, aprobado no 2018 co remanente do 2017. Entón, está claro que a parte de tonta, son xorda. O que hai que ver é a ver quen minte aquí. Falando, recordo nunha conversación entre alcalde e Meseu, cando pregunto que vai pasar con este remanente do 2017 e que di que non se pode facer, que non se pode levar a outro ano. Entón, me estás dicindo que hai un proxecto aprobado cunha partida e que non se vai a realizar e que aparte esa partida non a podo adicar ou non se pode adicar pois ao mesmo fin noutros anos. E foi así, porque aparte recibo un WhatsApp donde se me di que o interventor lle di que se pode realizar ese proxecto porque está iniciada a licitación no 2018 e que se pode executar no 2019. Pois executen esa primeira fase. E esta segunda fase, este proxecto que presentan, pois o inclúen no POS, que é o que nos solicitamos, porque si somos conscientes que temos que traer como moción e como acordo aprobar a inclusión no POS 2020, pero que nós non vamos traer, lóxicamente, un proxecto. Por lo tanto, neste momento, o importante é os veciños do Camiño Real, veciños que están sufrindo o deterioro desa zona, que está entrando auga nas súas casas, e o que é urxente é realizar esa obra. Por lo tanto, se son tan responsables, se todas as cousas se fan a prisa, pero se fan, pois supoño que non habrá ningún problema en executar o que está aprobado no 2018 e en meter, digamos, ou aprobar a inclusión no POS 2020 do arranxo do Camiño Real.
como lle vou dicir que non existe un proxecto que lle foi entregado ao BNK? Como vou dicir eso? O que lle dixen que ese proxecto era necesario modificalo porque non estaban nin recollidas as afeccións, as fincas veciñas, cando tenían que ceder os veciños para poder executar a ampliación da estrada, etc. Eu, de verdade, lamento que houbera tan mal entendimento. Lamento. E, ainda que efectivamente está iniciada a licitación porque se aprobaron os pregos, porque esa é outra condición que ten a aprobación do remanente de aprobar o proxecto e ter aprobados os pregos, neste momento é completamente imposible facer un proceso de licitación que dé tempo a que se escolle unha empresa e se pode executar. Porque para empezar hai que modificar ese proxecto, como digo, hai que traerlo ao pleno, aprobarlo e despois licitarlo. Porque ese proxecto non está para ser licitado. E sinceramente digo, tratarei de explicarme moitísimo mellor, pero tamén espero, pois non sei, un interés por entender as cousas e por intentar buscar solucións, non intentar deixarnos aquí de deixamos todo por última hora que non facemos, etc. Non foi esa a nosa intención e foi a nosa intención tampouco incumplir os acordos con o BNK e de feito acabo de facer o ofrecemento de traer o día que se o pleno extraordinario de decembro de novo novamente o remanente do que eran esos cargos siguen estando aí e se incorporan en 2018 para darle continuidade ao proxecto do Camiño. Vamos a votar votos a favor da moción, votos en contra, aprobarse con 6 votos en contra. Pasamos ao seguinte punto do día, que é a moción do municipal do BNK relativa á situación da policía local. En este caso, a palabra Xavier o Concello Xavier Santos. Boa noite. Desde o BNK presentamos unha moción relacionada coa situación da policía local en torno a dous eixos. Por un lado, temos que a situación do posto electoxente da policía local xa que está coberto de servicio interino por nomeamento directo da policía dende hai meses e está esgotado este año, por lo que solicitamos que se inicie un proceso para cubrir esa praza de maneira que marca a legislación pertinente, isto é, mediante unha convocatoria pública conforme aos principios de igualdade, mérito e capacidade. E por outro lado, é referente á situación da falta de medios materiais, cascos, alcoholímetro, medidor de decibelio, roupa, etc. Cos que os agentes están a desenvolver as súas funcións e, por lo tanto, preocupa esta situación da propia policía, sobre todo no plano laboral, xa que repercute na súa propia seguridade, na seguridade veciñal e no desenvolvemento das súas funcións. Que é unha Partido Popular. Yo quiero recordar que hace en incorporación a una moción en el sentido de la bien, entonces yo quiero recordar que la corporación pasada realmente no sé quién lo propuso, si fue el Partido Socialista que era la voz de esa era una o el BNK, ahora mismo no recuerdo una moción que necesitaba cuando se jubilaron o se reunió el plan de jubilación los guardias que hicieron en aquella época el tema de dotarlos de nuevo y cubrir las plazas, incluso cubrir la plaza de hubo otras mociones en otros periodos de tiempo, algunas de ellas las hacemos nosotros también por el tema de los medios, donde incluso nos aseguraba que los aparatos estaban legales y cumplían todos los requisitos necesarios para poder utilizarlos, cuando después se demostró que no era cierto lo que afirmaba. Entonces, bueno, nosotros estamos de acuerdo en que se cubran las cosas, que realmente las plantas se doten de los medios necesarios, tanto humanos como técnicos, y a ver si la moción sirve para que realmente se haga aquello que se promete en varias ocasiones, se habla de esto y que hasta ahora pues no sé, supongo que habrá explicaciones de por qué, pero lo importante yo creo que es que las cosas funcionen, a ver si esta vez somos capaces que realmente la policía local tenga los medios necesarios para hacer su trabajo, sobre todo los medios técnicos que realmente cubren las plazas que se van ocasionando con las jubilaciones de todos los
señor Rojo, conocido de seguridade. Boas noites, antes de todo. Bueno, primeiro vou falar o referente á ordenanza sobre a estrutura da Policía Local. No artigo 27 da Lei 4/2007 de Coordinación de Policía Local de Galicia dice o seguinte: en caso de ausencia ou enfermedade do funcionario titular, o alcalde poderá sustituílo por outro funcionario do corpo da mesma categoría ou, se non hai, da lei anterior, atendendo os criterios de mérito e capacidade. Esta sustitución será sempre temporal. E, en caso de vacante, que é o noso caso, o alcalde cubrirá o posto de forma inmediata polo procedimento anterior. En todo caso, no prazo máximo de 12 meses, publicará a convocatoria pública do posto. Vale. Con isto entendemos que estamos totalmente en unha situación legal. O xefe da Policía Local, que foi nomeado polo alcalde cos méritos e capacidades, porque hai que recordarlo, o Policía Local, un dos máis antigos, unhas capacidades increíbles que se la ven con o resto dos compañeiros, e estará máis de 7 meses. Por que? Porque a lei non nos obriga que ese axente marche antes do 21 de xaneiro do ano que ven. A lei obriganos a facer a convocatoria, que aparemos esa, máis a de 3 axentes máis, ou esperamos facela de 3 axentes máis. Bueno, referente á dita falta de material, todo o que pon na moción teño que dicirvos que é mentira, non temos esa falta de material. Vou dicir polo que dixo vostede, polos materiais que dixo vostede, que son 3, os cascos, o alcoholímetro e o masonómetro. Bueno, kilómetros, alcoholímetros temos 2, en vez de un de campo e un de precisión. Eses kilómetros están cedidos pola DST, que mentes se den uso non lo van a retirar. Agora mesmo, nestes momentos, están facendo unhas probas de medicións anuales obrigados por lei. Que, por certo, aos servicios por DCT, tanto as probas anuales como o mantenimiento dos aparatos e incluso as boquillas dos aparatos están cedidas todo polo DCT ao Concello de Obra e de coste cero. Bueno, falando de DCT, tamén anunciar que estamos en conversacións con eles para que tamén nos cedan un vehículo radar que esperamos solicitar nos próximos meses. Co tema do sonómetro, é certo que temos un sonómetro, agora mismo tamén está pendiente de pasar a revisión. E non solamente o temos, senón que tamén deixamos con concellos veciños, como pode ser o de Rianxo, gobernado polo BNG. Frente aos cascos, temos cascos novos, cascos adaptados á Policía Local, e ademais de telos, ahora mismo fixamos un pedido esta semana que o local se va a comprar outros 3 cascos máis. Bueno, xa que das a oportunidade de dicir o que se gastou no goberno dos pobres na Policía Local, todo o material que se recuso, vou aproveitar. A Policía Local non tiña nin sequera un triturador na oficina. Pois mira, empezamos mercando trituradores, impresores, 4 chalecos antibalas que tampouco tiñan, e ademais algúns chalecos antibalas que compran os axentes propios para eles, porque tamén recordar que os axentes cada ano teñen alrededor de 600 euros para que eles propios fagan o material que lle faga falta, fagan a lista de material que faga falta e mercar. En total teñen 11.000 euros anuales para gastar en eles. Tamén mercamos unha cámara de fotos, material de recollida de mostras de vertidos, neveiras, recipientes, pétrica, material de recollida de cans, latos, transportins, sector de chip, recollemos os móviles, os teléfonos máis comerciais sempre nas últimas tecnologías, compramos fai un mes unha tablet para poder ter acceso a internet na calle, para que podan consultar o padrón, consultar o ADST, consultar o RGIAC, sen ter que ir á oficina, luces de selección de carretera, un DESA, e os máis importantes, un vehículo híbrido, porque fomos un dos primeiros concellos da zona sur da Coruña en ter un vehículo híbrido para a Policía Local. Un vehículo que nos costou, que se subvencionou gracias á subvención de compensación ambiental, que nos costou máis de 35.000 euros, e agora mesmo tamén estamos reformando as tenencias da Policía Local gracias a outra subvención por un coste maior a 35.000 euros. Sinceramente non me parece pouco.
é certo todo o que ustedes están dicindo aquí na moción, é certo, vamos a votar que sí por eso, porque sempre habrá moito material e máis material que mercar, sempre temos que seguir invertindo nun corpo tan importante para un concello como é a Policía Local, e bueno, non teño nada que dicir. Bueno, como decía outro, gracias a Deus, teño todo, non me falta de nada. Bueno, entón, pois, parece que nos mal informaron acerca dos materiais, non? Porque con semellante dotación, poden ir vostedes ao Himalaya, polo menos, non? Daí para arriba. Centrándome en outro aspecto, é dicir, que o xefe da Policía Local, eu non puxen en dúbida, en ningún momento, o seu pé. Ni sostén, ni sostén. Aí non crei. Vale. O que si digo é unha cousa, é dicir, que pode estar aí per século secular, non? Máis ou menos. Puede estar ahí hasta que, bueno, hasta que salga la convocatoria de plazas esté a concluir. Ustedes a consideren un Portugal. Aquí neste pleno, se non me equivoco, creo que contabilizo 5 mestres ou mestras funcionarios de educación, verdade? Máis ou menos, eu non sei. Vale. Non me imagino nun concurso da propia Consellería, nun concurso de traslados, que houbera algún tipo de, pois, malinformación, manipulación, retrasos, etc. Pois supoño que calquera dos 5 que estamos aquí, pois saltaríamos aos medios de comunicación a denunciarlo públicamente. Vale? Pois dentro do BDA, o que agardamos e pedimos é que o proceso de convocatoria pública do posto de xefe de policía local e os outros postos que se oferten, é dicir, das jubilacións que houve e que vai haber unha máis ao parecer, que sexan totalmente transparentes e conforme os principios de igualdade de mérito e capacidade. Simplemente iso, é o que pedimos, nada máis. O que pasa, claro, que nos preocupa despois da comisión informativa ao respecto, informativa entre comillas, que tivemos o martes pola tarde, é dicir, que aludendo o goberno local non sabían cantos policías teñen en nómina, cantos auxiliares, que necesidades teñen a gas ou do coche ese híbrido famoso, e que nos teñan que preguntar á oposición de que medios teñen. Iso foi un día. Oye, preguntamos a que medios se refería porque non o sabíamos, claro, que interés. Claro, pero que se o propio alcalde non sabe os medios dos que carece, e agora nos está querendo unha retaíla de obxetos e de cousas que teñen, que vamos. Bueno. Bueno. Que outro punto que saímos tanto, pois un pouco sorprendidos e preocupados ao respecto na reunión que mantivemos o martes pola tarde, foi dicir, que digan que están sobresaturados polo traballo. Ese é o motivo de que ainda non se irá a concurso público, os postos que mencionamos. E que empezan a cargar culpas nuns, noutros, en todo o mundo, mentres os demais, pois, seguimos igual, aquí, a agardar, a que tomen unha solución. Vale. Particular, non sei se por parte de... Sí, bueno, nos alegramos que todo esté bien dotado, que todo funcione perfectamente. Las noticias que tenemos, el sonómetro, que hemos preguntado aquí, hemos tenido 2 mociones sobre ello en la corporación pasada, nos decían que estaba homologado, después nunca se usó y nunca estaba homologado. En cuanto al kilómetro, sí que técnicamente no se puede ahora si es el de control, pero el de verificación hay que llamar a la Guardia Civil o a la Policía Local de Ribeira o al TVO para que pueda prestar aquí. Ojalá lo tengamos. Es cierto que eso nos dijo que el kilómetro estuvo en revisión hace 8 meses, que el sonómetro no sé cuánto. Bueno, si está todo correcto ahora, pues bienvenido sea. La realidad es que yo creo que la carencia es palpable. Es palpable. Los guardias que ganan en moto no tienen el informe que cumple la ley de legislación. Anda, de la buena voluntad y los cascos, pues será para no, pero hace verano con los días, pues son los que son, supongo que son homologados, pero son sí que tienen un vehículo híbrido, pero también creo que en la realidad que son que tengan una lecturadora, pues está bien. Pero creo que lo más importante para
y después acabó hay cosas. Bueno, no, su partida presupuestaria era que la asigna y después no pudo comprar el uniforme porque no le quedaba. No, sistema. No, pero no discriminaron los saques, los pero bueno, la realidad es que, oye, me alegro de todo usted, perfecto, tú también. La percepción no es esa. Y lo que manifiestan los guardias no es eso. No, las noticias que tenemos no son las que usted dice. Es estupendo que ahora tengan todo y veremos si es cierto, ¿no? Pero la realidad que mientras no tenemos es si ustedes creen que la policía local con un coche público pues está bien, o sea, está perfectamente dotado, si la gente está segura en la calle, está todo perfecto. Si pasa como pasó este de miércoles que una persona le ha robado la cartera, llamó al ayuntamiento y nadie tuvo la dignidad de proteger el teléfono, pues hoy es estupendo. Si no pasa nada, oye, pues es que tenemos buenos tanto medios materiales como medios técnicos, y eso es que está todo perfecto. Yo creo que no, y creo que realmente, independientemente de determinar punto por punto, no tenemos esto, tenemos lo que de formalizar si tenemos una grabadora o si tenemos una destructora. Yo creo que lo que se trata es de mejorar las condiciones laborales, tanto a nivel personal, que yo creo que todos coincidimos que son mejorables, hay carencias que están sin cubrir, todos sabíamos que se iba, que cuando el famoso decreto se iba a ocurrir. Un año después tenemos sin cubrirlas. Yo entiendo que los procesos de la administración pública son lentos, son tal, pero también hay que tener planificación. Y la realidad es que los acontecimientos, como otras facetas de la vida local, pues van por delante siempre de lo deseable. Creo que lo deseable es que esas cosas se vayan corrigiendo y que se vayan mejorando. Desconozco, pero vuelvo a decir, si el kilómetro hora ya es de control, de verificación, si tenemos dos, pero hasta hace 2 días. El sonómetro está hace 2 días, incluso hace 2 años, dijeron que era aprobado, si lo pruebas, al final aprobamos que no se terminó una prueba que no era aprobado. Entienda que desconfiamos. Y entienda que lo que vemos en el día a día es eso. Si nadie no se le coge el teléfono, pero lo roban la cartera destinada por ese mercado y nadie le tiene en la policía local, algo ocurre. Creen que algo ocurre. O hay carencia de medios, o humanos, o técnicos. Pero cuando alguien le roba la cartera en este municipio, llama a la policía local este miércoles y no le contesta a nadie, si usted cree que eso está funcionando bien y que tiene los medios precisos necesarios, yo, perdóname, pero sí. Sí, ya lo digo. El Partido Popular no acudía a los accidentes de tráfico estando de garra y estando libres. Aquí lo que pasa es que, evidentemente, hay cosas que pueden ver, pero no puedo entender todo. Pero habrá que dedicarse a esa minucia, que evidentemente había agentes de garra o miércoles por la mañana, dedicar esa minucia a la comunicación me parece ridículo. Tenga palabras, es curioso que cuando ustedes cometen o se descubre algo y tal, siempre el argumento es si al final es ridículo que debo es ridículo para la persona que le robaron la cartera y que es ridículo para mí no. Entonces, ¿cuál es el argumento? Que una persona que le roban y que nadie la entiende... Usted sabe perfectamente que había agentes de garra en ese momento y que evidentemente estarían atendiendo otra circunstancia. No estaba... Yo no digo nada. Oye, díganselo a la persona, a la señora que le robaron la cartera y diga... Si eso es bueno. Seguro que eso al final es bueno. Así que finalmente es bueno. Tengo palabras por decir eso. Referente ao mércoles, desconozco que pudo pasar, sinceramente. Non algo tan especial como para non poder poner o teléfono. E seguramente o problema foi da propia comunicación. Non sei se fundiu o teléfono ou máis, porque ademais os mércoles hai unha persona na propia oficina, un propio xente na oficina e 2 de patrulla. En calquer caso, a persona podía haber pasado pola oficina que había unha xente ali que atendería. Os postos, fíxese usted, señor Santos, que son tan son tan abertos aos méritos e a todo que non nos hicimos nós.
non estamos cun convenio ca Academia Galega de Seguridade Pública, o cal nós lle pedimos os axentes, e eles nos mandan os axentes. A selección fan a eles tanto para nós como para moitos outros concellos de Galicia que están adheridos a ese convenio. O material da trituradora foi un exemplo da situación que estaba a policía local antes, que nin sequera que teñen que romper os documentos que utilizan documentos moi sensibles á man por feito de non ter unha máquina que non sei se chegará aos 100 euros que tritures os documentos. E sabemos que falta material. Sabemos que falta material. Lógico, non hai nada que no que falte algo. O Gallao estudamos aquí nunhas mesas máis baixas ou máis altas, un acolchado, uns asientos tapizados de pel. Pero aquí falta eso. A policía local, pois mira, consultamos os axentes despois desta moción e o único que nos dixeron é, bueno, se sobran cartos, se temos pois unha taser está ben, que por certo tamén hai separación das xentes entre taser PDC e taser. Concordamos en que falta un vehículo, un ou dos vehículos, eso estamos totalmente de acordo. Ahora mismo temos un de medio, un vehículo que o novo máis outro que xa está o pobre a puntillo de xubilarse. Bueno, supoño que nas negociacións do POS permanente así tamén habría que contar cun vehículo tanto como para a policía como para a protección civil, que tamén necesita outro vehículo. Bueno, o sonómetro. O sonómetro non vale para montar. Efectivamente. Pero non sei por qué. Sí, como logado. O que pasa é que o sonómetro No. Homologado. O sonómetro dá unha numeración do que se está dos decibelios que hai nese momento. Con eso non se pode emitir sanción. Ni se eu tivera un sonómetro, o mellor sonómetro preparado que día que así tampouco podemos emitir sanción. Para emitir sanción ten que facer a medición de emisión especializada a unha altura determinada, nun atril determinado, a diferentes niveles bacás da vivenda. O sonómetro que temos é para detectar esa reacción. E ao detectar esa reacción, esa infracción, teríamos que proceder, como xa temos contacto con unha empresa, para que a empresa poda dar eses parámetros para poder efectuar a sanción. Pois, nada máis. Por a miña parte non teño nada máis. Bueno, efectivamente, eu alucino porque un momento, porque quero aclarar cousas, vale? Esto se explicou si efectivamente somos alcalde e presidente e pode intervir no momento que queda, entende? E queda ben claro para o resto de mandato, vale? Ben, porque como son alcalde e teño responsabilidades múltiples en todo, a veces teño que intervir para aclarar as circunstancias como o seguinte. Se lle dixo efectivamente que era homologado e que non me dicía aquí que non se pode utilizar, se lle dixo varias veces, non sei por que dixo, non se lle dixo. E si se utilizou, porque o dos a mí me dixeron as xentes, porque foron a vivendas, se meteron dentro e tomaron mediciones e dixeron aquí dá tantos decibelios. En varios casos, non solo de nocturnos, de pubs e bars, sino pues, outro tipo de molestias que se dan neste concello. Por lo tanto, non sei por que sigue repetindo unha e outra vez. O de emitir ticket e sancionar nunha noite é bastante complicado, porque como acaba de explicar o Concello, hai que ser exigiros un sonómetro das características, hai que chegar ali montarlo todo, mentras sabemos todo eso, o dono do bar vai así e se acabou o problema, evidentemente. Pero, por lo tanto, esa ferramenta é moi útil para os municipales, se non utiliza todo o que deberían, mal por a súa parte, pero deberían, e teñen instruccións por parte desta alcaldía de que o utilicen, de que vayan a medir, de que manden a baixar o volumen, etc. Iso se contou sí que se genial. Por lo tanto, dice de repetir algo que non é cierto. Estou cansado de repetir eso. Nosotros tenemos una moción donde, por los problemas que había habido, preguntamos si el aparato valía. Si no valía, que se comprara uno que fuera igual que. Perdón. ¿Para qué? Pues para que la gente pudiera dormir tranquilo y demostrar que hay
que es lo que ustedes se comprometieron. Es que se comprometieron ustedes con la moción, se aprobó y está en las artes, ¿no? Está mal. Después trajimos una mano y digo después para que nos dijeran todas las mediciones que habían hecho, las sanciones que habían hecho, que si las sabía, que nos dijeron de palabra que sí que las sabía, que no las desconocía. Y nosotros tenemos que sacar un papel a ese nivel. Usted dice que sí, que dice que sí. Yo traje un documento de la policía local donde decía que no se hizo ninguna. Y está ahí el documento, y si quieres se lo vuelvo a dar. No, que no se hizo ni una sola medición. Bueno, oye, eso lo trae usted. Usted siempre firma una cosa y es. No, yo tengo un documento. Perdón, yo no estoy diciendo nada. Yo tengo un documento de la policía local de este ayuntamiento donde me dice que no se hizo ningún plazo de tiempo donde ustedes afirmaron que sí. Yo hablo con un documento en la mano. No estoy hablando de suposiciones. Yo estoy ya. Es que me diga que miento con un documento oficial de este grupo. ¿Cuánto hay? No, sí, hay cosas que perdón, sí que no tengo por qué dar. Pero que me digan que miento con un documento oficial del ayuntamiento. No, no sé si miento, pero estoy equivocado. Porque que no se utilizó osonómetro para ninguna sanción. Es diferente. Pero sí, que no se hizo ninguna medición. Que me diga, después no voy a decir públicamente. No te voy a decir aquí públicamente, pero después te digo exactamente en qué viviendas se hicieron mediciones. Por las que conozco. Entonces habrá que decir a la persona que firma ese documento que miente, porque yo no entiendo nada. No, porque no sé, porque yo no tengo una forma de demostrar eso, porque son osonómetros, se chega a un local, se pon, se ve que está por encima, se entra dentro, se paisen, o se vai, perdón, un vecino se queixa, se vai al sitio, pero que o vecino permite, se entra dentro, se vivenda, se comprueba que efectivamente tiene razón y que no nos está tomando por molestar, simplemente, porque a veces las excepciones son tan usadas geográficamente que parecen increíbles. Los documentos no se hizo ninguna medición. No que la medición fuera legal, pues la ley era para sancionar, para no. Porque en este caso no solamente para ir cosas, sino que es un pequeño propietario que estaba presente, que fueron con un magistrado, por ejemplo, que no fueron presentes a medir. Pero bueno, sí. No, yo creo que